Veño de comunicarlle tamén na tarde de hoxe o vicepresidente da Xunta de Galicia, o presidente provincial do Partido Popular aquí na provincia de Pontevedra, pois a miña renuncia a todos os cargos que ostento, confiando plenamente na miña inocencia. Así, polo tanto, non quero perxudicar tampouco en ningún caso as institucións que ahora mesmo estou representando e quero centrarme na defensa da miña actuación ante a xusticia, que me parece pois o máis correcto. Luisa Piñeiro anunciaba así, pouco despois das 7 da tarde, a renuncia ao seu cargo como delegada territorial da Xunta en Pontevedra. Só unhas horas antes coñecíase a súa condena por prevaricación e fraude, con pena de 2 anos de cadea e 8 de inhabilitación para cargo público por irregularidades nas obras do campo de fútbol de Moraña cando era alcaldesa. Tamén deixa o seu cargo como coordinadora de organización do Partido Popular e abandona a formación. Polo tanto, manifesto aquí hoxe a miña disconformidade coa sentenza que saleu pública e que, polo tanto, anuncio que xa teño ordenado o meu abogado pois que a recurra alá onde sexa preciso para, unha vez máis, defender a miña honorabilidade e o meu proceder tamén que tuven ao longo do meu paso polo Concello de Moraña e concretamente nesta actuación. Piñeiro insistiu na súa inocencia, explicou que todo o procedemento relativo á obra dependeu da Deputación de Pontevedra, polo que non era responsabilidade súa. Xunto a ela foi condenado tamén Rafael Louzán, presidente da Administración Provincial naquel momento e actual presidente da Federación Galega de Fútbol. Na sentencia de hoxe volven a manifestar que son colaboradora necesaria para este proceso. Eso que quere decir? Pois que porque pedín unha subvención estou aquí, non? Por eso fago esa reflexión de que os 313 compañeiros meus de Galicia, alcaldes e alcaldesas, é o que facemos no día a día do noso traballo. Luisa Piñeiro gobernou Moraña con maioría absoluta dende 2011. En setembro de 2020 deixou a alcaldía para substituir a José Manuel Cores Tourís á fronte da delegación da Xunta de Galicia en Pontevedra. Tan só 2 meses despois celebrouse o xuízo do que hoxe coñecimos a sentenza que pon fin á súa carreira política.